Veciños e veciños da Cámara de Bergantiños e a todos os meus amigos. É un momento moi especial para mí, estou un poquinho nerviosa, así que para dar unha oportunidade, está tudo ben. E quero agradecervos que viñerades. Hoxe presentamos en público a candidatura do BNG para as próximas eleccións municipais da Cámara de Bergantiños. Para nos contar coa presenza de compañeiros e compañeras do BNG, unha gran satisfacción para o feito de que veñan os veciños, ademais de ser unha gran satisfacción, é un alento máis para continuar o camiño, así que moitas gracias. É hora dun tempo novo da Cabana. O Concello leva 8 anos sumido nos soños dun alcalde, soñando e delirando con macropolígonos industriais e miles de postos de traballo que logo só se fan realidade nas súas ilusións. Fronte a iso, fronte ás promesas que quedan en nada, a realidade é que o noso Concello perde poboación a pasos axigantados. Xa que por primeira vez en moitos anos, Cabana baixamos dos 5.000 habitantes. E como ben día no seu lema de pre-campaña, tempo de compromiso coa sociedade, co emprego, os servicios públicos, a mocidade, coas mulleres. E, se me permitides, vou vos falar das mulleres. É hora de que as mulleres asumamos responsabilidades, pero responsabilidades que se vexen. Temos necesariamente que cambiar a tendencia de quen nos levemos gobernando durante 8 anos o Concello da Cabana. Non vos fixastes que estamos nun Concello donde só gobernan homes? O PP conta actualmente con 8 concelleiros, dos cales 6 son homes e solamente 2 son mulleres. E as 3 dedicacións exclusivas, que son o alcalde e os tenentes do alcalde, están ocupadas por homes, que son quenos moven os tíos. Nestas eleccións repiten o modelo anterior, pero alegan as mulleres en proporcional. As mulleres tamén temos que ter sitio, lógicamente. E por iso, dentro do BNG, presentamos unha candidatura cremalleira. Un home, unha muller e así sucesivamente. Porque queremos a igualdade e practicámola. No PP non é así. As mulleres están para facer bulto. Non só a nivel local, sino tamén a nivel xeral. Ollade como as traballadoras da axuda no fogar da Cabana foron castigadas polo Concello que decidiu privatizar este servizo, co cal estas mulleres perderon dereitos xa que traballan con a súa contrata en vez de directamente para o Concello. As mariscadoras, o sector tan importante no Concello da Cabana, que por decisión do PP na Xunta van perder a axuda que se lles daba a aquelas mariscadoras a pé que por ter máis de 65 anos e non haber cotizado, perden as axudas e perden, por tanto, a pensión contributiva. É tempo de compromiso das mulleres e é tempo de compromiso das mulleres. Nós, as mulleres do BNG, estamos dispostas a traballar por unha sociedade mellor, porque as mulleres e os homens desta candidatura da Cabana formamos unha sociedade distante do seu alcalde. Unha sociedade que os pés na terra, disposta a traballar e disposta a poñer en riba da mesa iniciativas positivas a todos os niveis, dentro do empresarial o cultural, dentro o deportivo o veciñal. Apoiando todos os sectores que favorecen a creación de emprego, para que os nosos mozos e mozas poidan vivir aquí. A xente de Cabana ten moito que dicir e que facer. Por iso, o futuro goberno do BNG deste Concello traballará con unha permisa clara, colaborar e axudar as iniciativas da xente da Cabana de Bergantiños. Pero ben, non quero cansarvos coa miña intervención, non vos quero contar en todo, xa que quedan os compañeros máis por falar. O que sí, como todo non pode ser serio nesta vida, para quitarle un pouco de ferro ao asunto e nos facer un pequeno corte. Cabana de Bergantiños dá moito de sí, e por dar tamén dá persoas que dedican parte do seu tempo ao humor. Deixo-vos con un monologuista nacido nestas terras, na parroquia de Anos, que nos dará a súa particular visión do noso Concello, Carlos López.